no pasa de ser un simple experimento artístico. Pero aunque mereciese ser traducida a todas las lenguas del mundo, jamás dejaría de ser una obra de arte gallego, porque está hecha con zumo de tierra y miel de tradición gallega. Ola e benvidos ao Estrelados na Estratosfera, o programa para todos os aboiados e aboiadas como nós. De novo, dende o Monte da Zapateira, a través do 103.4 de Quack FM. O meu lado, como sempre, o filólogo desta viaxe, o meu colega Víctor. Que tal, Víctor? Moi boas, Iván. Moi boas, Iván, o noso biólogo desta viaxe. Moi boas a todos e a todas, como sempre. Benvidos a esta vosa casa. Hoxe volve a ser un día especial. Pillamos o gustillo isto de compartir o espacio con xente interesante. E como sabemos que non estamos ben de todo, pois trouxamos a unha psicóloga clínica como é Aisling. Que tal, Aisling? Hola, que tal? Encantada de estar aquí con vosco e con ganas de poder aportar algo. Os agradecidos somos nós por poder contar contigo, Aisling. Ahora, por que fixemos vir unha persoa seria como Aisling, non como nós, claro, evidentemente. Tranquilos, bueno, fala por ti. Sí. Non vamos facer unha sesión a contar aquí as nosas historias, ou sí. Pero o que realmente imos facer é falar da ansiedade, da depresión e da realidade que se está a vivir actualmente na nosa sociedade en torno a estes temas. Sí, efectivamente. Además, vamos a intentar un pouquiño darlle luz a estas problemáticas, sobre todo en torno ás xeracións máis novas, que nos incluo a nós, os millennials e a xeración Z, é porque están vendo os máis afectados que outras que as predexeron. Tentaremos entender que son a depresión e a ansiedade, como nos afectan, e porque os seus números están tan altos, e como podemos atallalas e de algún modo pois mellorar a súa situación. Temos moito de que falar e moitas preguntas que facerlle a nosa invitada. Que che parece se empezamos canto antes, Víctor? Dalle que vese con ganas de falar, Bueno, vamos rompernos un pouquiño o hielo, non? Eu creo que o mellor é sentar unha base, intentar diferenciar os dous grandes temas, como son a depresión e a ansiedade. Creo que un bo punto de partida é preguntarlle aquí a persona que sabe de verdad se nos pode definir un pouquiño que son estes dous monstruos que nos están acompañando na nosa sociedade, cales son os seus síntomas e como nos afectan. Que te parece? Bueno, pois imos alá, A ver se non vos solto aquí moito speech. É o que pretendemos. Sí. En realidad vimos a sacar cho jugo todo. Eso vimos. Pois, a ver, creo que é difícil porque incluso entre os profesionais temos discusións e debates, non? E teóricos tamén os teñen, non? Sobre isto. É un término moi amplo. Vou empezar coa ansiedade, vale? Logo vou coa depresión. Ansiedade é un término moi amplo, vale? Moi extendido. Existen moitos modelos teóricos distintos para explicala en psicopatoloxía. É unha explicación moi extendida que a min, por exemplo, me é moi útil para traballar en consulta, vale? Que vai a ser así a que vos vou explicar, é que a ansiedade se trata pois de unha resposta anticipatoria ante un peligro, vale? Ou unha amenaza futuras. Entonces, ese perigo que percibimos, esa amenaza que percibimos, pues pode ser externa, pode ser interna, pode ser real ou pode ser imaginaria. Vale, é dicir, aí incluiríamos unha amplia gama de cousas. Sí, bueno, porque sobre todo as imaginarias. Porque... Sobre todo, bueno, pagarlle a Hacienda non é tan imaginaria, pero é interna, por exemplo. Os autónomos que nos escoiten o trimestre, que ven aí, ven o trimestre. Por exemplo, eso pode dar ansiedade, non? E despois, como calquer así resposta
pois biolóxica, vale, porque non deixa de ser iso, ten varios componentes, non? Ten por un lado, pois unha parte máis física ou fisiolóxica, vale, que son estas sensacións desagradables que sentimos cando temos ansiedade e que se deben á activación dunha parte do sistema nervioso autónomo, que é o sistema nervioso simpático, que de simpático non ten nada. No, Hai veces que os nombres poñense, tío. Sí, son aí a putear. Digamos que é unha parte que se activa sola, non? E que nos prepara un pouco pois para estas respostas que se dan ante as amenazas, que son a de loita, a de escape ou incluso pode ser a de bloqueo ou parálisis, non? Porque hai animales que se fan os mortos, non? Entonces, as persoas tamén nos pasa que a veces nos Quedamos facemos, congeladas. quedamos ¿no? congeladas. Mierda. Eu morrería no estado natural. Sería unha sarigualla que... Sí, quedamos tesos aí. Pois hai xente que lle pasa isto. O máis normal é a resposta de escape, Entonces o corpo tense que preparar para iso, e esa sintomatoloxía que notamos, non, de tensión muscular, non, taquicardia, respiración que nos parece, non, que hai unha disnea, non, que hai unha falta de aire, todo Sí. eso, a sudoración, vale, se debe a esta resposta, que logo cada persona é un mundo nesa resposta, non? Pero bueno, basicamente, pois o que se pensa é que ven de aí. A min dame no estómago, sobre todo. Tamén, claro, No efectivamente. estómago noto aí unha presión que digo, ostras, isto estáme vallando. No segundo cerebro, como se di, non? Que é o Sí, estómago. esa parte, bueno, Sí. Iba... Seguimos. Bueno, vos interrumpídeme, que irades, que eu estaba aquí para por si podo aportar algo. Nos pero... estamos aprendendo como os nosos ointes, básicamente. No, pero sí, no, a verdad que a min, o que dixo, a min dame sobre todo o estómago, a min o que me dá, quítame a fame, paralízome, non son capaz de facer cousas, e sobre todo síntome moi mal do estómago. Entonces, non sei, eu tomo manzanillas e tiras e intento tirar para diante. a mí eso pasaba máis antes, fai anos, os exámenes e todo eso, ¿no? Era moi mítico, hostia, antes do examen, estou fatal. Pero ahora dame máis pola xa directamente taquicardias, o sea, Sí, a mí- pechito. É que a mí nos exámenes era... Sí, ai, teño que ir ao baño, pero ahora a mí dame xa era non durante os exámenes. A mí xa me pasaba semanas antes. Xa era como o corpo iba dicindo, bueno, vai a vir os exámenes. E que é unha resposta anticipatoria ante un peligro, joder, ¿no? pero meu era anticipas. un mes antes do primeiro examen xa estaba aí anticipando, dicía, joder, podemos esperar un pouquiño e deixar dame tregua, dicía eu, pero non. Sí. Bueno, ten esta parte que describides vos tamén así, pois efectivamente, nas propias carnes. Logo ten a parte máis cognitiva que ten que ver cos pensamentos, non? O que pensamos pois en relación a todo iso, que a veces é consciente, sabemos o que nos dá ansiedade e ás veces non o sabemos moi ben. Tamén están os que temos no momento pois, do pico de ansiedade ou ataque de pánico, non, que suelen ser, pois vou morrer, vaime dar algo, non, estou me volvendo tolo, todo eso forma parte desa resposta de ansiedade porque non entendemos ben o que nos pasa. E bueno, e a parte pois esa emocional, non, de medo, non, de angustia, non, que é unha emoción ou un conxunto de emocións pois moi desagradables, é unha resposta complexa. Entonces, sería un estado emocional, a ansiedade, así por resumilo, unha resposta rápida do noso organismo, posiblemente preparada biolóxicamente, vale? Ante o que percibimos como unha amenaza ou un peligro. É unha característica clave é o que decíamos, vale, que é anticipatorio, é dicir, mira cara ao futuro, vale? Eso é, pois, para darnos unha vantaxe, pois, evolutiva, adaptativa. Bueno, ventaja ou No, desventaja. A idea, Nestes casos, claro. eu A idea entendo que era é- esa, non? Sí. É a ventaxe. Entendo que era esa. Porque ti, o sea, os evolucionistas, non? Falan moito sobre esta resposta. Claro. As cousas boas non supoñen unha ventaxa. O sea, ti non adaptas o cerebro para cousas boas. Adaptas o cerebro para cousas malas. Para Sí, evitar cousas malas. Sí, eu entendo que lateche máis rápido o corazón, bombeas máis rápido, podes ir E correndo te máis rápido. respiras. Pero Sí. Básicamente, vou vos poñer así como un exemplo de por que, quero decir, o noso organismo e o noso cerebro compensalle máis ter falsas alarmas, non? Que realmente non reaccionar ante un peligro, vale? Entonces, compensa máis ao noso cerebro ter un ataque de ansiedade que ao final non este desencadenado por algo que sexa un perigo real que non telo. Vale, porque que pasa se temos un perigo real e Claro. non reaccionamos? sí, Seguramente estes No. mortos xa. é o de hai que Claro. prepararse para o malo e vivir co bo, non? Aí, pero
de todos modos, quero dicir, eu estou mellor sentado no meu escritorio, mirando a pantalla do meu ordenador, escribindo calquera cousa, e de repente dame un ataque de ansiedade, por qué? Quero dicir, que peligro hai aí? Que pode pasar aí? Eso xa é outro tema. Sí, eu creo que igual máis adiante está ben xa entrar, non? Un poquinho máis adiante no podcast, entrar en esas, porque creo que interesante tamén entender as cousas no seu contexto, non? Pero estou como coa parte máis a mellor biolóxica. Estou me adiantado, perdón. Bueno, non sei o que irades, pero bueno. Digamos que pois os teóricos sobre isto, non, pois falaban, Ledoux, por exemplo, decía que había unha vía nerviosa que comunicaba directamente o tálamo ca amígdala, que serían as partes do cerebro así como máis primitivas, non? Que pois se encargaban de procesar estas respostas emocionais, vale, que podían representar un papel crucial pois a hora de responder ante o peligro, non? Entonces, por exemplo, un estímulo visual, ver algo como unha serpiente, non, activaba estas vías e daba lugar a esta resposta rápida, vale? É dicir, necesitas unha resposta que sexa automática, rápida e que non che faga nin pensar, vale, que é a ansiedade. Claro, que aí é o que volvemos na naturaleza, pois claro, isto ten moito sentido. Se ves un jabalí que me ven de frente, pois non me van a tirar a él, non? Quero dicir, aparto me canto menos. Pero sí, ou incluso se escoitas unhas follas que se moven, non? Que é o que decíamos da falsa alarma. Igual aí con eso xa saltas. Eu lín hai pouco que nos relaja o canto dos paxaros porque eles só cantan cando non hai depredadores cerca. E desde aquela, cada vez siéntome máis aí na porta da casa e digo, deixa que canten. Si te fijas en todas as películas de terror, non? É así, cando calan é cando aparece o bicho. Sí. Hai lógica en este mundo de ciencia. Vale, pois... Que non iba a esperar, no, que a ciencia usara lógica. Pois eu non me esperaba, a verdad. Pensaba que era un vende humo, que din que vai a cambiar aí o clima, non sei que. Algún sí. Eu creo que igual alivia un pouco tamén saber que o que nos pasa non é que estemos tan estropeados, non? Quero decir, creo que alivia saber pois que é unha resposta que ao mellor pois está un pouco desadaptada en ese momento, non? E aí é onde entra tamén o tema máis a contextualizar, pero bueno, digamos que pode ser positiva porque a ansiedade nos prepara para a acción, vale? Movilízanos para facer cousas, un pouco de ansiedade é adaptativa porque che sirve, pois eu que sei, para estudiar un examen, porque se te durmes tampouco tal, pero moita ansiedade, pois o que decías ti antes, non? Que che bloquea. E ao final non o problema é o grado de resposta. Sí. No a ansiedade en sí. Non a resposta en sí, ou a frecuencia, non? O mellor tamén, claro, é que aí está o gordo da psicopatoloxía, non? A intensidade, non? A frecuencia. Bueno, tería eso, pois unha función de salvagarda, non? Entonces... En canto a depresión? Eso... Eu vou para darche pena, nada máis. Vale, diferencia entre ansiedade e depresión. Hai modelos en psicopatoloxía, se me poño moi técnica ou moi aburrida, decídeme, vale? Tranquila, eso pasa, yo iban sempre, non o interrompo para nada. Estou intentando tamén como poñelo sinxelo. Sí, sí. Non? Por supuestísimo. Yo lo intento, pero non me sale. Eu xa nin o intento, creo. No, pero claro, están facendo moi ben, a verdad. Eu estou non entendendo. Gracias polo feedback. O sea, nós que somos tontitos estamos entendendo. Non creo, pero vale, pois digamos que a ansiedade hai os síntomas centrais, non? En psicopatoloxía. E a ansiedade é un deles. Pode aparecer en moitos diagnósticos, por así decirlo, non? Quer dizer, hai diagnósticos que son máis propios da ansiedade, onde é un síntoma central, pero pode aparecer en outros, non? Como un síntoma máis. Pero, bueno, hai algúns modelos que relacionan moito depresión e ansiedade, non? De feito, pois temos unha teoría que é a teoría tripartita, que fala do afecto positivo, do afecto negativo e da hiperactivación, non? Digamos que unha diferencia fundamental entre a depresión e a ansiedade é, por exemplo, que na depresión temos un alto afecto negativo, vale? Iso quere decir que hai moitas emocións desagradables, non? Pois medo, tristeza, non, culpa, pero hai un baixo afecto positivo na depresión, vale? Quero decir que hai poucas emocións positivas, hai dificultade para sentir placer, non, para disfrutar, para estar contento. Na ansiedade hai emocións negativas, hai tristeza, pode haber medo, pero non están alteradas as emocións, a capacidade, non, de sentir as emocións positivas como está alterada na depresión, vale? E logo na ansiedade suele haber máis hiperactividade,
non? A nivel fisiolóxico, non? Que todo isto que decíamos do sistema nervioso simpático, non? E a depresión pode ter este componente ansioso, pero hai algunhas depresións que se caracterizan por unha inhibición, vale? Por unha apatía, por unha desmotivación, por unha falta de actividade, vale? Sí. E a nivel así de tempos, a depresión estaría máis enfocada cara ao pasado, non? Cara ás cousas malas, cara a rumiar unha e outra vez, non? Pois no malo que me pasou ou no que fixen mal, non? A perspectiva de futuro non é tanto cara aos peligros, sino que máis unha perspectiva de desesperanza, non? De que o mundo pois non vai ir ben, de que a min non me vai ir ben, non? Esa é máis a depresión, mentras que a ansiedade é máis esa incertidumbre, ese medo a que haxa algún daño potencial ou un perigo, pero non é exactamente esa idea de desesperanza, vale? De que ás veces aparecen xuntas, Claro. Sí, a veces supoño que se mantén tanto no tempo a ansiedade, a veces que xa acabas en depresión, a veces, non? Bueno, o que se observa. Podría ser, claro, que cada persona é un mundo, o sea, non me atrevo a decir que haya unha sola evolución, non, pero sí, claro. Ou ao revés tamén, se tes unha depresión constante, ao final, pois tampouco, quero dicir, tes que ver que o futuro non vai a ser bo. E é cando ves que poden pasar peligros, é cando se activa. Si podes ter ataques de ansiedade tendo unha depresión, perfectamente, claro que sí. Claro, o tema é que aquí solemos, bueno, hoxe en día intentas encasillar tanto todo, é dicir, bueno, es que isto es así e lo outro. Si algo nos aprende a ciencia é que hai excepcións que confirman a regla moitas veces, o sea, non hai nada dogmático, claro. Todo é moi maleable. Sí, totalmente. Sobre todo cando nos miramos así de forma introspectiva, que aí xa cada quen pode interpretar como queira. Pero relativo aí á depresión, falastes ti que hai momentos que se relaciona moito coa inactividade ou con esa apatía. Sí. Eu, sobre todo, o que vexo na xente, ou polo menos eu vino así, é que solemos relacionalo ca tristeza. Non sei se ti consideras que ao mellor unha tristeza que ainda viñamos falando ahora, que temos que estar sempre felices, temos que estar sempre un pouco na cresta da ola. Non sei se consideras ti que o mellor confundimos eso, depresión con simplemente con tristeza. Vamos a entrar aquí en un... Vou abrir este melón que me ofreces tan amablemente. Vou ver encenar. Eu díxeno con toda a amabilidade do mundo, non vin que fora unha cousa... No. Nada peligrosa, nada... Totalmente, pero é certo que ás veces confundimos tristeza con depresión, igual que confundimos cando se fala do trastorno bipolar, pois con unha cousa que non é, non? Que hai xente que usa para designar cousas que non son. Pois o mesmo pasa coa depresión, vale? Vai moito máis alá que a tristeza, non? E hai xente que a vive ou a experimenta máis que con tristeza, con irritabilidade, por exemplo, digamos que máis un estado disfórico, non así desagradable, de emocións desagradables, non? É verdade que a máis característica é unha tristeza así moi profunda, non? E sobre todo que lle chamamos anedonia, que é a falta de placer, non? Con cousas que antes nos lo daban. Pero bueno, aquí entramos tamén nas definicións dos manuais diagnósticos, non? Nas construccións dos diagnósticos que se fan que, bueno, non deixan de ser, pois, un compendio de síntomas que reunimos os profesionais, non? Ás veces utilizando estadística e ás veces pois un pouco porque parece ser que son os que máis se xuntan, non? Na clínica. Entonces observamos eso e decimos isto é X cadro, non? Por exemplo, o manual diagnóstico de referencia que é o DSM, non? Nos anos 80 pois falaba de menos de 50 trastornos mentais, o DSM-3, e agora que temos o DSM-5 temos máis de 300. Vale, entonces tamén a construcción que fagamos dos diagnósticos, non? Pois tamén varía moito Eso recórdame un pouco cando decía que a xente ten hipocondría, que era como eso, un trastorno, e agora como non hai hipocondría, hai ansiedade. É ansiedade por enfermedade, pero é ansiedade. Sí,
efectivamente, sí, cámbiase o nombre. Ou mesmo decía isto do DSM así porque moitas veces a maneira de categorizalo pois ten que ver pois co tempo que dure, non? E antes para algúns diagnósticos facía falta X tempo e agora fai falta outro, non? Que suele ser menos. No? Entonces, pois ao mellor se tes unha tristeza que che dura pois 10 días, non? Estou dicindo así, Sí. pero ao mellor se che dura 6 meses, non? E tampouco durmes e pois a mellor aí sí se faría, non? En conxunto de síntomas non é só a tristeza, pero vamos que quen pon un pouco tamén esa clave é os manuais diagnósticos, non? Claro. Que van cambiando ao longo do tempo, non? O que se clasifica como depresión ou o que non. Pero bueno, eu o que quero decir é que os malestares normalmente son multicausales, non? Pero que os discursos máis estendidos, non? Pois son os que acaban dicindo cal é a causa. Non sei se me estou explicando ben. Sí, Sí. o sea, Quero dicir, sí. O sea, Sí, no, estás explicando ben. a ver, é difícil somos personas humanas, entonces eu creo que hai unha parte problemática hoxe en día que é intentar encasillar todo e intentar explicarlo todo, que é un problema moi grave tamén. E sobre todo intentar explicarlo todo desde un solo prisma. Ese é o problema. Porque sí. se nos poñemos biológicos, pues sí, a biología, pues la dopamina, la serotonina, la no sé qué, pasa esto, el hipotálamo hace esto y entonces hay unha cascada de neurotransmisores que te pasa esto. Sí, eso pasa. Pero hai máis. Estamos falando de personas humanas, non de máquinas, non de sistemas biológicos solo. Claro. Por eso decía que ao final quen determina a causa, non, dun problema, pois é o discurso que máis domine, non, sobre o problema. Se decimos que únicamente é eso que xenera depresión, pois acabaremos crendo eso, pero non é eso desde o meu punto de vista, non? O único que xenera a depresión, non? Creo que hai moitas máis cousas, e aí onde entra o que decíamos do contexto social, non? Creo que voume tirar aquí un pouco a piscina, sí, tírate o non? que queires. Que as persoas que están tristes pois non son productivas. Polo tanto, o mensaxe que temos que transmitir é que estar triste é algo malo, Claro. non? Porque, ante todo, hai que ser funcional e as emocións e os pensamentos son vos en tanto en canto nos permiten seguir producindo, non? Entonces, a obligación de estar ben prevalece por riba do noso dereito á tristeza, ao non querer facer, non? Entonces, temos que ter un diagnóstico aí. Sí, está moi intrínseco porque, bueno, os que estamos aquí seguro que vivimos máis ou menos ansiedade, bueno, Ashley sobre todo, pero nos que non somos psicólogos tamén a vivimos de alguma maneira, se non directamente, con familiares, amigos ou o que sea. E moitas veces hai como unha persona ten ansiedade ou está mal, non? Non vou dicir que ten ansiedade, non diagnosticada, pero parece, non? Ou o que sea, hai como unha urgencia de dicir que hai que facer algo porque non está ben, sabes? Que non está ben, hai que, a ver, non estés así. Sí. Pero por qué, sabes? E igual esa actitud nosa ou de alrededor tamén acaban provocando máis ansiedade, sabes? Moitas veces, creo. Sí, eu creo que polo tipo de discurso tamén que nos venden do que decíamos, non? Do que Claro. estar ben, do que estar mal, entonces que nos angustia moito ver a xente así porque, bueno, estábamos dicindo que eso é moi malo. Non estou dicindo que a depresión este ben, Vale, No. que non está, ojalá nadie pasara por eso, non? Pero quero dicir, como que hai unha prisa aí de Pero joder, isto hai que acabalo xa. creo que tamén incomoda cando a xente está triste ou está mal, non? Que non sabemos moi ben como xestionalo, non sabemos moi ben como acompañalos, e logo que o discurso social é este, non? Como que eso o hai que quitar e hai que parar o máis rápido posible, non? E ás veces as emocións teñen que ser, porque teñen razón de ser, non? E teñen un motivo. Despois, creo que tamén as ideas que temos a nivel social, non, de que as persoas nos construímos totalmente a nos mesmas e que todo o éxito que teñamos depende de nós, non? Esa idea que de maneira consciente e voluntaria temos que chegar á excelencia, non? E a mellor versión de nos mesmos é pedirnos un imposible tamén, entonces sempre nos imos a percibir insuficientes, non? Porque hai moitos elementos que escapan verdadeiramente do noso control e que non nos permiten alcanzar esa felicidade, non? Entonces, eso vai a facer que teñamos un estado de disconformidade con nos mesmos e nos culpemos tamén por non conseguir eso, non? Entremos en bucle, é dicir, entremos en depresión, non? E nos sintamos uns fracasados. Era un pouco que falábamos dos millennials, que era en plan que temos que ser os mellores. Bueno, Claro. este desde o punto de vista noso, ¿no?
que pode estar equivocado. Sí, totalmente. Que tens que ser o mellor no teu traballo, pero tamén tens que ter hobbies e viajar e non sei qué, porque se non lo haces es que estás perdiendo el tiempo. Pasar tempo ca familia... Sí, tedes toda vamos, eu o vexo así tamén, porque ao final é eso, non? Se non consigues a excelencia, pois eres un fracasado, ergo depresión, porque é imposible facer todo iso, e que nos están pedindo un imposible continuo, non? Entre eso e logo que individualizamos moito o malestar, non? Porque nos están dicindo que se non estamos ben a culpa é nosa. Claro. Non? Que hai algo noso que falla, non? E tamén isto que se lle chama o optimismo cruel, non? Que primeiro, insistes en que non hai límites para o noso éxito, non? Que somos nós mesmos que non nos esforzamos o suficiente ou que nos limitamos, non? E logo véndennos a felicidade como a meta última, non? En lugar de pensar na felicidade pois como un desexo, algo que nos gustaría alcanzar en momentos puntuais, que podemos alcanzalo, pero puntualmente, non? Abórdase como unha necesidade que pode ser satisfeita sempre e cando se cumplan X características ou condicións, non? Entonces, véndenos outro imposible tamén, porque non existe persoa que non teña que vivir con conflictos ou con malestar. Claro, eso é un pouco... E aquí xa podemos abrir outro melón que é a felicidade, non? Que ese é o problema. Bueno, O problema é venderche tamén que a felicidade é pues, tener isto, tener esta casa, tener este piso, tener non sei que. Un pouco, non? que eu estou aquí un pouco perdido porque eu tiña un guión, isto aquí xa se saltou todo, entonces xa Aquí mandáis. Perdonádeme, o sea, vos din a bajona, sí, estou encantado porque normalmente cando entrevistaba a alguén tiña que tirar da lengua, sabes, para que falara, e ti estás falando totalmente, entonces isto é unha maravilla, isto é unha gozada. Eu nestes momentos estou botando o meu explaining. Cállate, Víctor. Solo vou a dicir unha cousa, estás quitando el tiempo. que en estes momentos eu sinto-me feliz. Estou feliz, isto é a miña felicidade. Bien, bueno, sigue tu guión, Víctor, ¿no? Por favor, perdonádeme, porque Bueno, esto empezó aquí a devanar. No, pero falaste dunha cousa que me parece moi interesante, que é eso de un pouco patologizar procesos que son normales, a veces. Sí. Eu trouxe aquí, non sei por qué, encontrei aquí un libro de Allen Frances, non sei quen é, non vou a mentir a nadie, no que dicía que ao mellor pois estábamos dicindo que a xente estaba enferma cando non o está. Ao mellor necesita simplemente un momento de sentirse triste ou de sentirse o que sea, e xa está. Estamos medicalizando a esas personas que non están procesando, pues, digamos, ben os seus sentimientos por culpa de eso, de estarlos medicalizando. Sí. Creo que era un psiquiatra que tiña unha visión bastante crítica co tema do fármaco, se non me equivoco. Pode ser, Hai aquí, este outro melón, hai como unhas vertientes tamén super profármacos, antifármacos. Sí, ¿no? bueno, sí, porque, a ver, inicialmente esta parte que bebe da todo o tema da antipsiquiatría, non? E cando foi pois todos os terres dos manicomios antigamente e demais. Eu creo que agora hai perspectiva, e logo esta perspectiva pois moi biologicista, non? É moi pro fármaco. Eu creo que hoxe en día podemos encontrar términos medios que están ben, vale? Non é que o fármaco en sí este mal, non? Claro. Creo que, como a todo, é o uso que se lle dá. Eu creo que en momentos moi malos nos que estás moi jodido, un fármaco pode ser un salvavidas, non? Sí. Pero creo que a idea non é non usar un fármaco, creo que a idea é o que ti decías, non? Que ao final, ante un malestar, para que o millor non o necesitamos, non? Que o millor poderíamos atravesalo de outras formas, porque é natural, vale? Porque ás veces a tristeza leva tempo salir dela. Claro. Non estamos falando de enfermedades mentales graves que sí que vas necesitar. Aí tamén é discutible algunha cousa. Pero sí. Decir, digamos que aí pode haber un riesgo, non, real de facerse daño un paciente, cousas así. Non, sí, digamos. Sí. A ver, eso sería outro melón para outro día, sí. Non? Hai moita xente agora mesmo que está falando disto, sobre todo pois persoas que son expertos en primeira persoa, que é xente que pasou tamén por todo o tema da medicalización, non? A ver, en crisis psicóticas, non, ou maníacas moi graves, ás veces é o que vos dicía, o mellor un fármaco que che permita parar a cabeza, dormir, vale, pode ser un alivio, sí, non? Pero bueno, é un tema que suscita moitos debates tamén por como se utiliza ou se utilizou ou por esa obrigatoriedade, non? Sí. Que bueno, creo que é un melón para outro día, é un tema moi interesante tamén, e hai bastante... Digamos que hai certos casos que hai
se ve que pode axudar. Sí. O problema é dicir, no "Ui, que... estoy mal, pois traquemacia todo Dios". Eso é. E coa depresión tamén pode axudar, non? Pero é o que ti dis, ao final, tranquimacén a todo Dios, non estamos decimos solucionando marcas. nada. Oi, perdón. Perdón. Alprazolán. Non lo compren. No, pero Alprazolán e... aquí, pero aquí a historia tamén está en de onde ven a necesidade de resetar ou non eses Sí, fármacos. outro melón que poderíamos abrir outro día. Sí, pois penso que ven desto, non? De que todo o rato nos están dicindo que sentir o sufrimento está mal e o temos que erradicar o antes posible, non? E unha maneira de erradicalo o antes posible pois é empregando un fármaco, por exemplo. Claro. Non? E Que non tamén- solucionas a largo prazo porque hai que facer máis cousas que o fármaco. Claro, digamos que evitas o sufrimento, o sea, o pico de sufrimento máximo, pero claro, te apapa hostia, ¿no? Más o menos. Eu tiraba a caña tamén porque aquí as compañías que venden eses fármacos tamén teñen que ser productivas, non? Falabas ti de que temos que ser felices para producir, eles non teñen que ser felices, teñen que conseguir que ti seas infeliz para venderche eso, ou que ti estés enfermo. Sí, e é eso, pois o que decíamos antes, non, que tampouco encaixa, non é tolerable o malestar, entonces, pois Claro. hai no que sacar. Forma todo parte, creo que do mesmo entramado do discurso social, non? E repito, non son contrarios aos fármacos cando se usan ben, con sentido e sendo conscientes de todas estas cousas, Claro. non? Entonces, seguindo un pouco nesta línea, que opinas ti un pouco desta vertiente, xa que empezamos a falar do tema, desta vertiente tan... Yo he venido aquí a hablar de mi libro, tan biológica, ¿no? De explicar biológicamente os problemas mentales que está tan de moda ahora, con moitos libros de autoaxuda, non voy a decir nombres. Xa sei de que estás falando. Creo. Tú haces esto y es que estás intoxicado de cortisol. Sí, Va por aí, o intoxicado de dopamina. de dopamina. Que opinas ti sobre esta visión? Pois non o sei. Pode haber puntos que me resulten interesantes, non, para reflexionar como en todo, non vou a decir que este todo mal, porque pois tampouco, non, creo que en todos os sitios pode haber cousas pois útiles, non, e que fagan pensar, non, e que nos fagan tamén medrar, pois como disciplina, non, tanto a psicología clínica como a psiquiatría. Pero pareceme unha perspectiva que é moi reduccionista, non? Volvemos ao mesmo, quero dicir, volvemos a individualizar un malestar que o mellor é colectivo, porque si ti, falando dos millennials, non, ou das nosas generacións, non, se nós ganamos, por non sei, un sueldo de 1.000 euros, non? Pagamos un alquiler de 600 euros, non? E logo temos que pagar comida e transporte e non sei que, pois outros 280 euros. Estou indo a baixa, pero Sí. quer dizer, ao final o que nos queda para fin de mes non é nada. Vale? Sí. Non podemos ter imprevistos, non se nos pode estropear o coche, non nos pode pasar nada, porque nos vamos a ver ca agua ao cuello, non? Entonces, como non imos a ter ansiedade? Como non imos a ter depresión? Quero decir que, o sea, hai unha serie de cuestións a nivel social, se estamos falando de que son respostas ante o perigo, non? Que teñen que ver pois coa forma na que vivimos ou no entorno no que estamos, non? Logo, cando estamos falando das solucións ou dos diagnósticos, olvidámonos e disociámonos por completo de que as persoas vivimos nunha sociedade que nos pasan cousas e individualizámono, non? Claro. Como se fora solamente que o noso cerebro non vai ben. Sí, señalamos, ¿no?, a persona máis que os problemas reales que Claro. rodean, quizás. Efectivamente, porque non interesa, porque é mellor que pensemos, non, e que estemos solos, non, e que pensemos que non somos o problema, non, que miremos as redes sociais, non, e que digamos que feliz que bien está todo o mundo, non, que contento está todo o mundo, eu aquí pois estou deprimido, non, e por que me ten que pasar isto a min, non, e a mellor pois hai moitísima xente como a ti porque é a sociedade que estamos a crear. Claro, pero nadie vai subir unha historia dicindo, joder, estoy en la puta mierda, me ha pasado esto, estou fatal. Eso non vai subir nadie, vai subir solo bueno. Bueno, alguén sí que o sube. Sí, pero non é o normal. No. Non está ostendido. Mas moitas veces que non sube, pois, fai no
de forma que, o sea, sí, non está sufrindo. dunha forma realmente. controlada, digamos. Igual- Cunhas expectativas concretas. E igual sen añadirlle esta perspectiva crítica, non? Quero Claro. decir, non é mesmo porque creo que o mellor o que pasa coa saúde mental a veces hoxe en día que falamos moito de saúde mental, pero logo a nivel de políticas ou a nivel práctico, non? Non se ve tanto reflexado, non? A Sí. ver agora, pois cos novos plans de saúde mental e demais que prometen e ojalá, Bueno. Pero bueno, quero decir que ao final temos un discurso moi extendido sobre saúde mental, pero logo estamos todos fatal, non? Quero decir que hai algo aí que non estamos facendo ben. Claro, digamos que todo o mundo dice sí, yo a tope con la saúde mental, pero despois nadie toma decisións que favorezcan a que a xente mellore a súa saúde mental. Sí, a tope ca saúde mental, pero non reducimos a xornada laboral, non damos un salario digno, entonces a tope ca saúde mental. Claro. Más posturía que outra cosa, digamos. Claro, que aquí... Bueno, unha que me recordaste a un experimento, hai un momento que dixías que, claro, que se individualiza o tema do sofrimento deste tipo de problemas. Recordei un experimento que había, non sei se chosona, que lle poñían cocaína na agua ás ratas. Sí. Cando tiñan unha rata sola, enganchabas a cocaína e acababa morrendo. Chegou outro estudioso, outro psicólogo, o que fora, e dixo, pero por que non poñemos máis ratas na caixa, a ver que é o que pasa. A ver que pasa. E cando Unha rave. cando puñían, non bebían esa agua. Directamente vivían a agua normal, porque o que necesitaban era apoiarse unhas a outras, e esa era a maneira de estar ben. Sí. Que ao final somos animales gregarios. Bueno, isto outro melón Sí. moi importante. Sí. Separándonos, Sí, individualizándonos é moito mellor. obviamente. Sí. Gústame moito que digades isto vos. Dixía a miña nai sempre, como te unas na empresa, subimos o sueldo, pero como non, pues nos joden a todos. Perdón por el taco. Que me gusta moito que digades isto porque, a ver, eu igual ás veces podo sonar un pouco naive, vale, pero creo que non o son. O sea, creo que hai que ter un pouco de optimismo porque precisamente creo que unha das trampas no sistema no que estamos é que nos impiden ver un futuro mellor. Non? Sí. O cal tamén se asocia coa depresión. Sí. Entonces, si nunca pensamos que un futuro mellor é posible, pois non imos acabar, non? Entonces, non digo que vaya a ser un futuro perfecto, non? É utópico, pero bueno, polo menos temos que permitirnos soñar con algo mellor, non? Porque senón creo que nas solucións, en parte, está que o malestar pois sexa máis comunitario. Non? E que non sexa tan individualizado, porque as persoas, cando estamos acompañadas, normalmente, se esa compañía é boa e honesta, non? Cariñosa, de certa medida, non? Pois nos sentimos mellor, aínda que estemos tristes, non? Ou aínda que estemos con ansiedade, non? Creo que é peor pasar por todo eso solo. Sí. E como crees que podemos chegar a esa situación na que pois podamos compartir un pouquiño? Crees que estamos andando hacia esa situación ou... Non o sei, a veces penso que nos estamos alejando, non? Porque tamén creo que as redes, por exemplo, parece que fomentan como moita conexión, pero logo sinto que fomentan moita soledade, non? Porque ao final estamos, pois non sei, a veces relacionámonos máis a través do móvil, non? Ou que non digo que sean tampouco malas, teñen cousas boas e malas, non? Pero ao final non nos xuntamos tanto ou non baixamos tanto á calle, non? Ou... O malo das redes é que está sustituindo a relacións persona-persona. Efectivamente. Si complementaran. Eso pasa moito na generación, bueno, os meus sobrinhos mesmos. Sí. Prefiero, pero por que vou ir a ver os meus amigos se xa podo falar con eles por WhatsApp? Isso é unha cousa que a moitos nos choca, pero a outros dice, para que? Non vou perder o tempo, xa quedo aquí e xa falo con non sei cantas persoas a vez. Sí. Sabes? Eso tamén entronca con unha cousa, porque dixastes ti falar con moitas persoas a vez. Parece que a veces necesitas, co que dixamos antes, non? Necesitas máis. E parece como que se o faz real, se vas a falar cun amigo, pois o mellor só falas con un ou con dous, pero claro, desde a casa podo falar con 20 ou mellor. Exactamente. E ten que ser canto máis mellor. E a la vez, pues viendo un vídeo e haciendo non sei que, nos TikToks. Sí, que o que falábamos a veces, que cantas veces non estás mirando unha serie e de repente colles o móvil e miras Instagram e dices, pero xa están vendo a serie, coño. Sí.
E isto, pois, algún explícano como adición a dopamina e outros explícano como un goce perpetuo e outros explícano como un tema máis capitalista que nos leva todo o rato a consumir e a consumir, non? Entonces hai diferentes teorías para explicar un mesmo fenómeno. Eu desde o punto de vista biológico vou ir contra a explicación biológica porque, ou como entendo, vamos, a explicación biológica explícache como funciona ese mecanismo, pero non para min, non a causa. Sí. Para min. Sí, o sea, sí. explícache por que sientes placer por isto e por isto tal e por que isto cual. Pero é unha explicación do funcionamento e non da causa. A causa son moitas cousas. A sociedade, o ambiente, as experiencias, eso marcan a personas. Sí. Eso eu creo. Sí, eu estou de acordo de que son moitas cuestións, non nego partes biolóxicas que pode haber moitas veces, non? Pero dende logo me parece un porcentaxe moi pequeno con respecto a todo o demais. Está claro. Pero esa explicación biológica tamén pode ser para un proceso no que os teus sobrinhos foron a xogar cos seus amigos. Claro, sí, por eso mismo, tío. Quero dicir, por eso digo que reducir eso, o que dixo Ashley, reducir eso a es que estás intoxicado de cortisol, pues non ten moito sentido. Claro. Mas hoxe en día que cada vez sabemos máis cousas. pero o sentido está en que empaja ese mensaje. Vale. Porque, claro, Non quería entrar en eso. Bueno, pero entramos un pouquiño porque, jove, temolo falado tía máis eu, cando tratamos ao mellor papers que traes ti aquí, e dis, claro, en este paper critícase tal cousa, pero que quen está pagando por este estudio é a competencia de Conflicto de esa cousa. intereses. Sí, es lo que se llama efectivamente, eu quería Claro. decir. Exactamente. eso. Yo es que fui investigador, entonces. Sí. No, que isto tamén antes dicías estánse baixando os parámetros. Acórdame dun programa de Jordi Évole no que falaba cun científico e dixía, claro, que o colesterol antes midíase por tanto e aí tiñas que tomar a pastilla, ahora mídese por menos e véndese máis a pastilla. Quen aprobaba eso? Os estudios as farmacéuticas. Sí, pero que claro, é que había conflitos de intereses bestiales. Había algúns que aprobaron esa baixada que cobraba mellor de 4 ou 5 empresas. Sí. A ver, eu teño que decir que teño moita xente ao rededor, non? E compañeiros que penso que a maioría teña unha perspectiva máis amplia, quero dicir, a hora de traballar por sorte, non? Pero logo o discurso que a mellor escoita a maioría da xente, xa non digo os profesionais na consulta, que por suposto temos moito que mellorar, non? E o sistema ten moito que mellorar, pero refírome tamén a mensaxe que se manda socialmente, non? E os libros que se venden nas librerías, Sí, non? a miña pregunta iba por aí. Eu supoño que hai moitos profesionais, o sea, daba por entendido que os profesionales, a gran maioría, pois non son así. Pero claro, eu falaba destas modas, non? Que é o que máis lle chega, por desgracia, socialmente a xente. Sí, sí, e o que máis lle chega é eso. A ver, tamén hai profesionais que defenden este discurso, por supuesto, non? Pero quero dicir que creo que o preocupante é que ese sea o mensaje que chega a tanta xente, non? E que mellor un mensaje, pois, máis multicausal, non? Ou que englobe outros factores, pois non chega tanto. Claro, porque é máis complicado. Claro. É que ao final, si simplificas... Igual rascamos e salen máis cositas que no, solo... claro. Pero que si simplificas e dis, pois, si fajo isto, pasará isto, e sumas 2 más 2 así, de forma simplista, pois hai xente que lle dura o mellor un ano e funciona durante un ano. Claro, despois rompes o xojete outra vez, pero funcionou un ano. E como dixestes ti, ao final, pois volves a decir, a culpa foi miña porque non seguín X ou non fixen Y, e sigues na mesma situación. Aslin, eu quería preguntarche, xa que vimos aquí sempre a falar dos nosos libros, como somos millennials, sempre andamos con rollos millennials. Os millennials é como, bueno, están vistos como a generación de cristal, etcétera, etcétera, non? Por parte de xente máis maior e tal. Hasta que punto crees que é real esa visión? Porque temos máis problemas mentales, non? Parece. O parece. Sí. Bueno, temos máis problemas ou somos máis conscientes dos problemas mentales que temos? A ver, eu son millennial tamén. Entonces, barro pa casa. Vas a ser subjetiva. Vale, efectivamente, vou ser super objetiva. Estás rompendo a dinámica do programa que sempre somos super objetivos. Sí. Siempre. Sí.
Creo non o que en líes. ningún punto desta entrevista foi objetiva, estou dando a miña opinión, non? Pero bueno, creo que ten cousas válidas tamén. Eu como millennial, pois vou a defender aos millennials, vale? E vou a decir que non estou de acordo co de xeración de cristal, pois para nada. Para min é unha cousa que eu ás veces que escoitei que se utilizaba ese término para designarnos, tiña sobre todo que ver con situacións nas que eu observaba violencia. Vale, entonces comentarios que estaban fora de lugar, pois machistas, racistas, non? E o mellor cando alguén saltaba, non, señalando que eso estaba mal, non? Pois era alguén un pouco da nosa xeración, non? Xeración de cristal, pois non, sinto moito, pero non. Non, o que pasa que no momento no que sinalamos unha violencia se nos designa, non, dunha maneira que tratan de sacarnos credibilidade, non, e volver a colocar en nós o problema, non, cando creo que eu creo que nós como xeración teríamos que estar orgullosos de moitas cousas, porque sí que penso que, a ver, somos unha xeración que atravesamos dúas crisis económicas, non? Sí. Polo menos. Entonces, polo menos. Máis de dúas. Máis de dúas, non, pero que así polo alto contando, polo menos. Unha pillounos, que foi a de 2008, pillounos a maioría de nós ou entrando á universidade ou xusto salindo, non? Quero decir, en momentos tamén críticos da vida, donde as nosas perspectivas de futuro mellor se vían pois mermadas, non? Vimos de outra xeración que viveu un esplendor, entre comillas, pero, bueno, económico do país, non? Porque aí foron, digamos que anos bastante... Foron tempos moi bons. Foron tempos moi bons, non? Donde había máis traballo ou donde o millor era máis fácil, inda que te partiras o lombo, vale? Porque sí que se partían o lombo, meus pais partiron o lombo, pero o millor era máis fácil pois comprar unha casa, non? Ou comprar un coche, que hoxe en día, creo eu... É que había, digamos, unha recompensa ao final desa tortura, sí, comillas. E nós non a temos. A nós vendeusenos esta idea, creo, non, de familia ou do que podíamos sacar no futuro e logo dámonos de bruces contra a realidade, non? O sea, lo clavamos en el programa número 2. Sí, a ver, son cousas que se ven tamén, non? Eu falaba tamén pois que é un mundo moi cambiante, que teño comentado de Ken Robinson dicindo que estamos aquí enseñándoos aos nosos fillos supuestamente a vivir nun mundo, pero nós non sabemos como vai ser ese mundo ao final da semana. Entonces, pues, tampouco é fácil, sabes, a tecnología. O que falabas ti agora, estamos quizás denunciando machismos e injusticias. Claro, o problema quizás era antes normalizar cousas que non deberían ser normales. Eu o que me pregunto aquí é quizás non estamos nós intentando ser demasiado ambiciosos. Quero dicir, estamos, como diste, estamos nadando entre tiburóns, que son crisis. Parece que vai haber unha terceira guerra mundial aí a volta da esquina. Sí. E nós aquí estamos intentando pelear para facer un mundo un pouco mellor. Non sei, como que estamos a demasiadas cousas. Bueno, por eso decía que como xeración nos temos que sentir orgullosos, vale? Porque creo que tuvemos unha base, falo a miña, o sea, isto digo é a miña opinión, non é que eu me base así en ningún estudio, pero trouxémosche para eso. Vale. Pero creo que tivemos a sorte, non? A mellor de que os nosos pais nos puderon dar unha estabilidade, non? Que a mellor eles puderon ter certa estabilidade económica, repito, aínda que se partiran o lombo, vale? Pero que esa estabilidade nos permitiu a nós pois poder xogar, poder leer, non, poder estudiar, non, poder formarnos, e eso dá lugar a que podamos entrar a determinadas dudas ou determinadas críticas que non poderíamos se tuviéramos que empezar a traballar con 13 anos, como a xeración de nosos avós, por exemplo, non? Entonces, o propio pai de Iván, que non sei por aí sería. No vean. Bueno, por exemplo, non, que aí pois ou traballas, non te vas a poñer a ler a Foucault, non? Entonces... me encanta Foucault. Claro. Vonlle copiar o peinado en algún momento da miña vida. Falámoslo no programa 2, era un pouco, bueno, desde o noso desconocimiento, non? Pero parecía como que antes era máis simple, o sea, era duro, pero era máis simple, digamos, ¿no? Estás programado para traballar. Sí. Tiras vos e traballabas moito. Traballas moito, días, non? Analogía que soltén eu varias veces aquí, que os matrimonios concertados parece que son máis felices que os que escollemos por libertad. É como que, bueno, pois teño que andar este camiño. Bueno, pois teño que adaptarme e listo.
Algún sí, non? Pero bueno, eu aí como muller Estadísticamente falando. igual desciendo un pouco aí. No, Pero home, sí, eu tamén, pero quero decir. entendo o que queres decir. Sí, entonces, bueno, nós ao mellor pois tuvemos os privilexios, non vou non decir así, tuvemos os privilexios suficientes como para poder empezar a falar desto, non? E como para poder a pensar en emocións, non? En pararnos a pensar en iso, e a falar disto, e se vos dades conta, cando nós tiñamos, pois non sei, 15, 16, 17, depende das idades, estivo todo o movimento emo, por exemplo. Sí, bueno, é unha maneira de velo. Que... Sí, claro. Bueno, a mí faime gracia, non digo eu casualidade ou non o sei, non? Pero nesta reflexión de xusto na nosa adolescencia un movimento, non, de emocións, de reivindicar a tristeza, non, preparando para a nosa vida. Entonces, pues os millennials pasamos por eso, non? Sí, sí. Entonces, tamén é parte da nosa cultura. Hai fotos Non de para todos, atestiguar. non de todos, pero de moitos, non? Algo nos tocou de refilón, polo menos. A min de pleno, pero... Eu era gordibola xa está, non me tocou a parte de emo. Eu si había un balón de fútbol. Non tiña máis capacidade. Yo era el friki. Pero bueno, sí, pegou moi duro. Brimmy de Horizon aí. Sí. Por exemplo, non? Eu escuitei a maqueta de Brimmy de Horizon, por cierto. Ti que ves moitos pacientes o día, Ashley? Claro que aquí... quedan 7 minutos. Sí. E aquí... Vamos a lo gordo. Sí. Quero dicir, introduxo como... Ti fai a pregunta, pero eu vonlle dicir, vas a falar ti hasta o final, Sí. Vale, perdón, que me está No. dando moito speech. Esto Es lo que queríamos. Es lo que queríamos. Exacto. Ahora vas a falar ti hasta o final, E aquí xa eu desenténdome desto. Dalle, Entonces, Iva. dúas preguntas. Unha é si realmente crees que as generacións anteriores a nós non teñen tantos problemas ou é que simplemente non son conscientes de que teñen problemas. E dous, si tedes os medios suficientes para tratar a toda a xente que vai á consulta. Vale, problemas non sei se había tantos, creo que pode ser mezcla de varias cousas. Acceder a esos datos é complicado, pero bueno, creo que ao mellor si somos máis conscientes, non? Eso por un lado. Creo que hai máis conversa sobre saúde mental, entonces eso tamén fai que se mire máis, e ao mellor pode ser contraproducente ás veces, non? Porque sí. Tamén fai que se patoloxice máis. Eso é bo. Claro, pois non o sei, non? Creo que antes o mellor sí que o sabía, pero se trataban de outra forma, non? Hubo momentos na historia donde a xente pois que tiña algún síntoma mental se lles encerraba, non? Pois non sei, no fallado, claro. Non, é que non os vira nadie, que nadie se enterara, non? Sí. Quero dicir, estou así exagerando un pouco, non? Pero bueno, creo que agora pois se mira máis para eso, non? Se estudia máis, se fala máis. Pero bueno, tamén creo que socialmente igual o que decíamos antes, polo tipo de sociedade que estamos creando, o mellor tamén iso dá pé a que estemos máis enfermos todos, non? O sea, que un pouquiño de todo. Eu creo que sí. E cal era a segunda pregunta? Perdóname. A segunda pregunta era si crees que tedes os medios suficientes para tratar adecuadamente a toda a xente que ten problemas hoxe en día. Na sanidade pública? Sí, ou privada. Claro, na privada xa sí que non. Non podo falar pola privada porque ahora mesmo non estou na privada, pero na pública diría que non, que creo que está ben, que se está invertindo cada vez máis, non? E creo que a idea é seguirlo facendo. Vimos de recursos moi baixos, non? Porque antes precisamente isto non se falaba tanto, entonces os números dos que vimos son moi pequenos, ainda nos falta moito, temos moito que medrar. Entonces non hai recursos suficientes porque a atención psicolóxica, por exemplo, para que sea boa, moitas veces ten que ser intensiva, non? Sí. É mellor ás veces que me vexan 4 veces pero seguidas, non? Cada 15 días, é mellor así resolve un problema que si me ven unha vez cada 3 meses, non? Que entonces o mellor cronifico máis algo que pode ser sinxelo. Entonces, como non temos os medios suficientes porque hai moita xente, somos moi poucos profesionais, pois é complicado a veces resolver ben, pero bueno, teño esperanza en isto que decía antes, que son un pouco soñadora, de que se siga invertindo nesto e que sexamos cada vez máis, non? E creo que a idea pinta que vaya cara aí. Espero que sí. Quería partir unha lanza a favor porque hai unha idea moi general, sabes, os memes estos de el psicólogo de la seguridad social, o sea, pasando de ti, sabes? Sí. É que moitas veces eu creo que lamentablemente supoño que tedes que priorizar
Claro. Es decir, Sí. pacientes, en plan, bueno, Sí. pues esta persona, pues tal, esta persona está fatal, terei que dedicarlle máis tempo, sabes? Ainda que che doia na alma facelo, Sí, digamos. mira, nós como profesionais da pública temos a obligación, vale, de distribuir os recursos. Eso é moi jodido porque todos os malestares son importantes, non? Pero evade que ás veces pois temos que cribar un pouquiño, non? Entonces, bueno, sí, temos unha responsabilidade aí moi grande, non? E a veces hai que priorizar. E logo que chega moita xente, non? As listas de espera pois son largas, non? Hai unha demanda grande, entonces ti como profesional ás veces veste sobrepasado, porque eu ás veces véxome sobrepasada, non? Coa demanda que temos, non? E creo que a todos nos dá moita rabia, porque de verdade que a maioría da xente que estamos aí temos a vontade de axudar. Pois creo que quedou Sí, a ver. clarinete. Bueno, vamos entonces que a despedida, chicos. Temazo, Temazo aquí. Bueno, creo que nos queda un minutiño aí, non, Iván? Pois sí, nada. Tema moi axeitado. Eu creo que o único que podemos dicir aquí é moitísimas gracias por vir, por falar con nós. Non descartamos volver a chamarche porque quedaron moitas cousas no tinteiro, como fomos dicindo por aí. Sí, si nos faz caso algún día, pois Claro. podrás volver por aí. Vamos a dar moita tabarra aquí, así que Gracias a vos, que me encantou. Perdonade que igual me ocupei demasiado espacio, pero No, que no. falo moito. Compartes deberías escupar máis, pero bueno. sí. Pois eso, mil gracias bueno, A vos. só dicir que se tedes algún problema, por favor, acudide aos persoas especializadas que vos podan axudar. Desto podes sair, Non lle fajas caso aos cousas que dillados, vale? Si tedes un problema, favor. non pasa nada por pedir axuda, vale? Exacto, E acudide a vosa familia e aos vosos amigos tamén. efectivamente. Pues eso. Gracias por todo, vale?